serán o cancro. O galego escoitouse por primeira vez en Cannes coa película premiada O que arde, de Oliver Laxe. Foi rodada nos Ancares e nos Ancares a comunidade educativa do Instituto de BCRA premiou hoxe, non cunha palma de ouro, senón cunha rebola de madeira, o director con raíces na montaña luguesa. Polo compromiso que mostra co galego e por chegar a un festival tan importante como é o Festival de Cannes, aunque, bueno, solamente polo compromiso xa sería premiado por facer unha película no noso idioma e leválo ao resto do mundo. A min parece moi importante vir aquí, bueno, é ademais un dos institutos da zona onde estivemos a filmar e de onde son os meus pais casaron aquí en BCRA e, bueno, teño ganas de falar cos alumnos. O propio Instituto de BCRA foi unha das localizacións do filme que aborda o problema dos incendios forestais. Hai algún profesor que non está hoxe aquí, pero que aparece tamén na película, o cura, Ramón, dando unha misa, e hai un exalumno que participa activamente tamén na película como actor. Di Oliver Laxe que sempre escolle o camiño difícil nos seus proxectos. O próximo tamén está enraizado nos Ancares. Moi ben sellado o un souto de castiñeiros, non? Actividades culturais e agrícolas, bueno, de alguma maneira veño aquí a BCRA a coller espadas para a miña armada, non? Estamos nunha cruzada moi fermosa que ha de volver a revivificar esta zona. Os rapaces de BCRA tamén agasallaron o agradecido cineasta cuns versos sobre a montaña de Lugo.